Desde o Club Atletismo Ribadeo pues, estamos preparando unha carrera que se vai a celebrar o vindeiro 30 de agosto no Monte de Santa Cruz, un paraxe moi bonito para a práctica do atletismo. É sobre un circuito de 8 km, van ser dúas voltas e habrá premios en metálico e premios tamén para os participantes de Ribadeo. Dende o Club Atletismo Ribadeo pues, invitamos a todos os amantes do atletismo que se acerquen, como digo, o día 30 de agosto ao Monte de Santa Cruz a partir das 4:30 para disfrutar dunha prova importante e, como digo, tamén moi bonita. Hai carreira para maiores, para adultos e para nenos tamén. A carreira de nenos comenzará ás 4:30 e a carreira de adultos pues, será máis ou menos a partir das 5:30. É distinto trazado. Os adultos son 8 km, en un circuito de dúas voltas. A ver, non vamos a dicir, vamos contar unha pequena mentira, dicir que non é moi dura, ¿no? para que se anime todo o mundo. Sí, os adultos sí, tenen que pagar inscripción, sí. Por de momento van bastante ben, e pensamos que daqui ao 30 de agosto pues, vai aumentar. A xente cada vez se anima moito máis a este bonito deporte que é o atletismo para correr, e bueno, é unha forma de facer deporte, de levar unha vida sana. Que se anime a xente, que los esperamos en Santa Cruz, o vindeiro 30 de agosto, a partir das 4:30, organizado por o Club Atletismo.